O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e o presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, acordaron hoxe reforzar a colaboración entre ambas institucións para seguir impulsando a economía da provincia e o benestar da cidadanía. Así o trasladou o titular do Executivo galego tras a reunión que mantiveron na cidade das Burgas. O primeiro acordo que chegamos foi, o acordo conversa, foi o interés que manifestou a Diputación de Ourense por estender, porque se, por decir outras palabras, porque en Ourense se instale tamén o sistema de transporte metropolitano que a Xunta de Galicia ten en outros territorios de Galicia. Para iso é imprescindible, lóxicamente, a intervención do Concello de Ourense. Eu espero que isto podamos pechar canto antes. A Xunta e a Deputación acordaron liquidar a débeda para que a Administración Autonómica chegará 1,5 millón de euros e a Deputación 1 millón máis de Meixa. A partir de aí, tal e como explicou Rueda, acordouse a chegar anualmente entre ambas administracións 800.000 euros para a súa xestión ordinaria. Falamos tamén da situación existe agora mesmo na Limia respecto aos regantes e aos investimentos que se fixeron. 7 millóns de euros investidos pola Xunta de Galicia. Saben que agora hai unha reclamación que se está facendo ao Goberno Central para que asuma os custes, polo menos unha parte importante dos custes xerados polo IBE de todas esas actuacións que se fixeron. Eu agardo, polo menos imos facer esa reclamación, que se atenda, pero se non se atendese, falamos que tanto a Xunta como a Diputación de Ourense non van deixar na estacada a estes regantes. Creo que é moi importante poñer miles de hectáreas en produción de regadío na Limia. Tamén en relación co sector turístico, Xunta e Deputación seguirán impulsando conxuntamente o termalismo, así como a Vía da Prata e o Camiño de Inverno, contribuindo á súa difusión e dotando de servizos as rutas xacobeas. Ademais, contribuirase a reforzar a candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio da Humanidade. Tamén falamos da reivindicación que está facendo a Xunta de Galicia, que a Diputación de Ourense tamén apoiará para a creación dun xulgado de loita contra a violencia de xénero, un xulgado de loita contra a violencia machista. Queremos poñer un en cada unha das cidades galegas que teña ámbito máis amplio, por lo tanto, este sería un xulgado que en exclusividade atendería todos os casos que houbera que entender nesta provincia. Por lo tanto, nós seguiremos facendo esta reivindicación. Temos que crear un Ministerio de Xustiza. Unha vez que están creados, quen os sostén económicamente na súa meirande parte é a Xunta de Galicia, casi unha cuestión de presión política. Seguirase demandando ao Goberno Central que realice os estudos de viabilidade e achegue o financiamento para a realización da estación de mercadorías de San Cibrao. E seguirán colaborando en materia de extinción de incendios forestais. Ademais, avanzouse en ámbitos como o sanitario, o deporte ou o industrial.